España incluso, porque a produción actual quizás esa sea demasiado grande para o consumo que hai en Galicia. Xosé Manuel Rei de Viana, o artista que foi capaz de transformar a danza popular galega no máis exquisito ballet que lonxe das nosas fronteiras amosou ao mundo a grandeza dunha terra e a sensibilidade das súas xentes. Xosé Manuel Rei de Viana, o xenio capaz de arrincar aplausos dos máis exixentes escenarios, en Nueva York ou Moscú, en Barcelona ou Madrid. Xosé Manuel Rei de Viana, un home que xa sempre permanecerá na memoria dun pobo que, como o noso, precisan ocasións lembrar que o mellor non sempre ven de fora. Televocación tenta con estas imaxes gravadas en exclusiva por expresa concesión de Xosé Manuel Rei de Viana ofrecerlle un homenaxe póstumo ao home que fixo da súa vida unha constante adicación ao coñecemento da súa terra, a nosa, e as súas xentes, todos nós. Coñecemento que transformou nun arte co que amosou por todo o mundo os sentimentos e virtudes dunha terra casi sempre descoñecida e por eso incomprendida. Xosé Manuel, gracias por todo o que nos diches e por todo o que nos deixas.